Pontevedra contará con 4 novos centros de compostaxe comunitario que se sumarán aos 13 xa operativos na cidade. Unha vez resolta a contratación dos mestres composteiros, xa se estaba en disposición de aumentar o número de instalacións. Sabedes que dixemos hai pouco que, unha vez que se incorporase o personal novo que contratou o Concello, que foron 4 técnicos de residuos, unha técnica superior e 3 técnicos auxiliares de residuos, que poderíamos empezar xa a abrir máis centros de compostaxe comunitaria. Estarán na Rúa dos Soutos, en Pintor Laseiro, en Ponteboleira e na Rúa Camiño de Ferro. Os novos composteiros, cos que se dará servizo a 1.200 persoas, pretenden aliviar a sobreaportación nos actuais centros de compostaxe. Vaise duplicar o de Ponteboleira porque ten moitísima sobreaportación. De feito, moitas veces o mes de maduración final que pasa o compost no último caixón, o retiran e o levan a madurar a outro lado porque ali xa non pode, porque a xente vai moitísima máis xente da que estaba prevista inicialmente, e tamén se vai poñer outro máis no Camiño de Ferro precisamente polo mesmo, porque hai moita máis aportación da que vai para un solo. Actualmente tratanse na cidade unhas 184 toneladas de biorresiduos domésticos. Pero a experiencia nos indica que cada vez que se abre un centro de compostaxe comunitaria vai o doble de xente da que está prevista inicialmente. Polo tanto, estamos en previsión abrir algún máis e ver como van estes da Parda por si hai que poñer máis, porque na Parda estamos detectando moitísima demanda de centros de compostaxe comunitaria. Xente que vive pola zona da Parda que se acerca cando están os mestres composteiros nos centros de compostaxe de Eduardo Pondal a decide que cando van para a Parda. Iso quere decir que a parte da xente que asinou hai moita máis demanda e que probablemente tamén empecen con sobreaportación. A instalación comezará mañá e cóntase con que estean operativos a finais de decembro ou principios de xaneiro.